Pois de novo estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Francisco Suárez Puerta, segundo teniente alcalde do Concello de Ribeira e portavoz do Partido Socialista. Benvido, como estamos? Boa noite, ben encantado de estar aquí, agradecerlle a invitación e bueno, disposto para o que fa falta. Bueno, así da gusto, así da gusto. Entramos en Ribeira, pero antes me gustaría, bueno, facer un pouquiño de repaso. Lle preguntaba ao diputado do Partido Popular como valora a situación que de casos de fora porque vostede é profesional do dereito, pero fora das repercusións do dereito, como está vivindo, como vive e como lle afecta a situación de presunta corrupción en Madrid. Bueno, a ver, eu penso que hai dúas cousas que hai que diferenciar ben clara. Por un lado, se está vendo a humanización por parte dos xuíces, que parecían antes que eran seres superiores, e ahora mesmo se está dando conta a sociedade que son xente humana, que pensan e que teñen unha posición e unha ideoloxía, en algúns casos, moi clara. Sin entrar moito no aspecto xurídico, ten un pouco de coñecemento de como se están levando a cabo certas instruccións, sorprende determinadas decisións e incluso, bueno, vou deixalo aí o calificativo porque, bueno, creo que algúns aspectos que se están levando teñen máis un obxectivo mediático e de buscar sacar un titular e de facer unha torsión da realidade de cara á sociedade e que a xente teña esa idea de que, bueno, todos os políticos son, ao fin e ao cabo, unha banda de ladróns, tanto da igual a ideoloxía que sean. Eu négome, pareceme incrible unha sociedade que acepta que o máis importante de todos os políticos e o presidente do goberno sea capaz de organizar unha trama do nivel e da forma tan burda, ademais, por decirlo de alguma maneira, como que se está intentando desdibuixar, metendo a familiares de todo tipo, irmáns, muller, non sei. Pareceme incrible, realmente non podo chegar nin a creer nin a aceptar nunha sociedade democrática, seria, que chega a esos extremos. Bueno, xa non é só un xuez, pero bueno, xa non é só un xuez, pero bueno, son varios, xa está o Supremo, xa está por aí, pero bueno, non é o día de hoxe, non é o día de hoxe. Comisión de Investigación Álvaro Conqueiro, como valora o resultado? É verdad que non teño unha opinión formada acerca dela. Altri, Mina de Touro, bueno, pois xa a Xunta conta con 24 informes xa, digamos que remataos, hai outros 9 que faltan que non dependen do organismo autónomo. Se filtraba fai poucos días o informe de Augas de Galicia, e a semana que ven o presidente da Xunta dará explicacións no Parlamento, pero está ao fondo da ría Ribeira, pero bueno, lle preocupa, non lle preocupa? Sí, preocupanos moitísimo. Ribeira está ao fondo da ría, pero Ribeira ten captacións do río Aulla directamente para o que é o suministro de auga, e entonces calqueira vertido que haya nesa fábrica, por moi ben e moi segura que sea, sempre pode haber un error, tanto na fábrica como na mina, que o que vai a producir é unha contaminación dentro do río, dentro da captación, o que nos preocupa moito. Baixar a cantidad de auga que se poda captar dende Ribeira pode chegar incluso en algún punto, se o dixemos, a provocar cortes de suministro, o que tamén nos preocupa moitísimo. Pola outra banda está a parte medioambiental, é dicir, Ribeira, o sector do mar e o sector do marisqueo se van a ver afectados indudablemente por estas industrias, que son industrias que non teñen nada bo para nós, porque non nos tocan nin de cerca, nin van a aportar nada a Ribeira, e, sin embargo, si nos poden traer todo o malo. Por lo tanto, a nosa postura é moi clara, non estamos nada de acordo con estes proxectos e esperamos que non sigan adiante, que non salgan adiante. Refrescámoslle, imos a Ribeira xa, xa máis de cheo. Refrescámoslle os datos para a audiencia. Ribeira
cerca de os 27.000 habitantes, 26.900, Partido Popular 10 concelleiros, Bloque Nacionalista 5, Partido Barbanza Independiente 5, Partido Socialista 1, vostede era a primeira vez que se presentaba como candidato, fágame unha pequeniña semblanza e valoración e experiencia desde entonces, desde fai un ano e medio. Sí, a ver, nos viñamos de un partido que pactou determinadas cousas co Partido Popular no seu momento que non foron entendidas por parte dos veciños de Ribeira, que non superon ou non fomos capaces de explicar como partido as virtudes deste tipo de acordos que agora se están manifestando en obras que se están facendo, o sea, nos pactamos no anterior e agora mesmo estamos terminando de facer as cousas que se pactaron nese momento, estamos inaugurando, por decirlo de alguna maneira, todo aquilo que se pactou. Tuvo unha consecuencia que foi a baixada, mas eu, bueno, foi a primeira vez que me presentaba, certamente desconocido entre algúns dos meus veciños, entonces, bueno, tuvo a repercusión no voto. A súa vez, bueno, sorprende, como decía, que este tipo de acordos os que se chegaron por parte de quen a mí me predeceu tuveron como consecuencia que fíxese que cando había que escoller o alcalde, que eran 10 e 1, que sorprendía, había quen decía que, bueno, que o PSOE lle iba a dar unha alcaldía ao Partido Popular de forma rotunda, sin calquera que a día de hoxe me conexa a min, non dudaría de que pudera dar unha alcaldía ao Partido Popular. Igual un apoio puntual podería ser, pero unha alcaldía desde logo non. Entonces ese punto de vista entendo que cambiou e que conseguimos eso pola parte de que o Partido Socialista é un partido posicionado, un partido de esquerdas e que ninguén duda de que somos un partido totalmente independiente. Pero no tripartito vostede é chave. Sí. Vostede decide. E no tripartito hai un partido que é máis de dereitas que de esquerdas ou representantes máis de dereitas que de esquerdas, bueno, ainda que sea independiente, pero que estuvo incluso e que formou parte de... A min o que me gusta é chamarlle Goberno de Ribeira, o tripartito é un calificativo que está moi ben, é fácil de entendelo por eso mismo, pero realmente o que somos é o Goberno de Ribeira, somos 11 veciños que representamos... Por favor. Sí, pero representamos a población de Ribeira, hai distintas ideoloxías, igual que hai distintas personalidades, incluso dentro dunha mesma ideoloxía, polo tanto, pola miña parte, personalmente, enténdome moi ben con todos eles, cos 10 compañeiros que teño. Creo que estamos funcionando bastante ben, deixando moitas veces as ideoloxías e as diferencias nun lado e pensando exclusivamente nos veciños de Ribeira. A día de hoxe están perfectos, sí. Digamos, o entendemento, sí. Diferencias, pero entendemento. Claro, que iso que debería ser a política día a día en todos os aspectos, en todos os estratos, é dicir, eu podo ter unha ideoloxía totalmente oposta a calqueira outro representante, pero sentándonos nunha mesa, falando, decidindo que é o millor para os veciños, chegamos a acordos e entendementos que como se deben facer as cousas. Tuvo efectos, funcionou aquel comunicado que sacou vostede en setembro, donde acusaba ou manifestaba que había freno do goberno na variante e no novo polígono? Sí, o Partido Popular meteu nos presupostos da Xunta e entonces decidiron asumir as súas competencias, sacaron adiante unha obra que estaban frenando porque dicían que o goberno municipal non quería que se fixese adiante, cando a competencia deles, se eles queren facer unha obra, sacaron adiante, ca lei de carreteras na man, ca lei de estradas, poden facelo, fixérono, entón sí, tuvo efecto precisamente o que se buscaba, que a Xunta desbloqueou esa obra. Bueno, como están esas, tanto a variante como o novo polígono, ou vai ser ampliación, vai ser novo? Non, un novo polígono. O proxecto é, bueno, a continuación dun proxecto que se fixo en origen pola corporación anterior, pola unanimidade de todos os partidos, ten determinados defectos que nos están frenando, é un polígono que, bueno, ten un defecto xa na forma na que se fixo, porque, bueno, ten un par de fincas que están afectadas que son do Concello do Lado, sona un pouco marciano, pero é que meter un par de fincas da Pobra o que nos está frenando, porque claro, non podemos expropiar fincas fora do noso municipio, polo tanto temos que chegar a un acordo para adquirilas ou ten que expropialas a Diputación. Eso é un dos principales frenos que temos a hora de seguir adiante con este proxecto. Despois ten o freno principal, que é o que vamos a chegar, porque se pode avanzar, sempre o dixo que neste proxecto se pode avanzar todo o que se queira hasta o punto no que hai que pagar, que é como a todo nesta vida, todos podemos
tirar para diante ter ideas hasta que hai que poñer realmente as cantidades económicas en riba da mesa. Este é un proxecto que vale en números, tendo en conta diferentes oscilacións que pode haber, cerca de 18 millóns de euros. Iso para un concello como a Ribeira é unha cantidade moi elevada, son 13 millóns xa simplemente facer o que é a urbanización e demais, despois hai que dotalo, hai que facer un gasoducto, hai que facer moitas cousas para que ese proxecto sala adiante. Entonces, quen ten que facer? A que ten as competencias. A Xunta ten que vir desde a súa competencia e poñerse da man do Concello ou asumila directamente e facer, porque o proxecto xa o ten todo. Se realmente entraran, puxeran os cartos cousa que eles, si non se supoñería ninguna diferencia, farían realmente a diferencia para a Ribeira, porque necesitamos ter eses metros de chan industrial, porque as empresas marchan, os traballadores marchan, é un éxodo constante, máis de 30 anos a administración autonómica non fixo nada por ese aspecto dentro do noso Concello. Entendemos que se eles non o fixeron, bueno, incluso o goberno anterior, que era do seu propio signo, entendeu que se eles non o facían, tiña que chegar o goberno local a facelo. Por lo tanto, esperamos seguir adiante, esperamos conseguir a financiación nese aspecto. Como están os orzamentos deste ano? Ben, nos orzamentos temos a situación que xa vimos lastrando de anos anteriores, é que hai unha serie de inversións que xa están, por decirlo paquemente, nos veciños apalabradas, xa están aí metidas, entonces temos que ir facendo un caxe de bolillos para poder sacar adiante estas contas. O ano pasado se retrasou porque, bueno, o que son os ingresos do Estado tardaron tamén en chegar porque non se aprobaron os presupuestos, o cual afecta directamente aos concellos. Entonces, como esta parte a nós non nos chegou en tempo, sino que tuvemos que esperar a un ingreso excepcional que hubo para poder cuadrar realmente ben as contas e poder sacarlas adiante, porque senón a intervención non lo permite. Este ano estamos máis ou menos a expectativa tamén de, bueno, se aproban os presupuestos, seguramente Ribeira contará con uns orzamentos maiores, máis rápido e mellor. O ano pasado estaban sobre 36 millóns? No, eran menos, se non recordo mal, sí. Bueno. Ribeira tiña 32, creo que estábamos nos 30 millóns máis ou menos. Bueno. Falo de memoria, non recordo exactamente o dato. Bueno, que necesita Ribeira dende o punto de vista do Partido Socialista, señor Suárez Puerta? Ribeira necesita dinamizarse, o sea, ter unha cidade que teña vida, unha cidade que invirta tanto na cultura, que invita no deporte, que invita nos cidadáns e que faga que sea atractiva para que veñan os turistas, que todo o que ven sendo a inversión se poda palpar por parte dos veciños. Ter unha cantidade de edificios magníficos un detrás de outro non vai a facer que a población xere un flujo económico. Sin embargo, se conseguimos que os veciños salan á rúa, que gasten, que os turistas queran vir a coñecer Ribeira, eso que vai a facer que Ribeira pouco a pouco prospere. Ter unha cidade que únicamente ten como obxectivo o ladrillo e que o obxectivo é inaugurar e crecer non nos vai valer de nada. A nosa idea como Partido Socialista é traballar para, por un lado, o principal e o que máis necesita, desde logo, o chan industrial, porque senón sin eso nos vamos a encontrar acorralados, pero unha vez teñamos eso, que hai que facer é dinamizar Ribeira, hai que apostar pola cultura, que sorprende cando se inaugurou o auditorio que hubo xente que quedou fora para escoitar a Orquesta de Cámara, pois non debería sorprender. A xente de Ribeira ten dereito a poder escoitar este tipo de actuacións e que sea unha cousa habitual. Esas son o tipo de actuacións que debemos buscar, porque como se ve, se enche, a xente cando baixa gasta, ese comercio que xeran é bo para a cidade, eso que vai a facer que Ribeira prospere. Como está a patronal, os comercios, aparcamento, plazas de parking, porque incluso creo que a patronal pide un terceiro parking, que hai algún que ten problemas ou queixas, polo menos, de algúns usuarios ou así. Póñanos o día. No, a ver, temos o parking do Centenario, que acabamos de recuperalo, é un parking xa de titularidade municipal, vai a ter, bueno, ten xa, de feito, os precios da nosa contorna máis baixos, que é algo que os veciños teñen que empezar a coñecer, porque teñen a idea anterior dos precios que había anteriormente, por ese escapan de aparcar nel, actualmente é un parking accesible para todo o mundo, que che deixa no centro e que vai facer o seu uso. Pola súa parte, tamén temos os disuasorios, que hai un par deles que xa había, tuvemos que cambiar de zona 1 porque por un
problema cun arrendamento que había nun que se deu de baixa por parte do titular e tuvemos que facer outro, que é máis grande, está un pouco máis alonxado, pero sí, Ribeira ten un problema de aparcamento que ven por un desarrollo do que ven sendo o trazado urbano de Ribeira que impide en moitos casos o aparcamento. Sí, probablemente fai falta facer un terceiro parking e haberá que estudialo porque non sería unha mala idea, un terceiro ou un cuarto, porque eso dirá que hai dinamismo dentro da nosa cidade. Antes de seguir avanzando, creo que foi o luns, onte luns, o Partido Popular de Ribeira denunciaba a falta de transparencia do goberno para dificultar a labor da oposición, a portavoz María San Pedro. Que pode decir vostede? Eso é unha absoluta mentira e quen teña un pouco de coñecemento de como funciona unha administración pública cae de caixón, é dicir, vamos a ver, o alcalde firma un decreto para que se convoquen as comisións, que se fai o día 30 do mes pasado, o xoves. Nese momento, unha vez ela asina o secretario, que é a figura en dereito superior de toda a administración. É el quen fai a chamada, é el quen é o encargado de un funcionario estatal que nada ten que ver ca política, é dicir, nós non lle podemos dicir o que ten ou que non ten que facer, sin embargo, ela o que está dicindo é que non se sabe moi ben por qué, o funcionariado do Concello de Ribeira, agora que non está o Partido Popular, deixa de ser efectivo ou traballa en contra do Partido Popular para que non entendo moi ben por qué non veñan a unha comisión de goberno de un pleno que vai ter lugar o xoves e que sabe perfectamente que vai ter lugar o xoves. De todas formas, sorprende que o luns ás 10 da mañán ela teña convocado aos medios de prensa para decir que lle sorprende que ás 8 da tarde hai unha comisión. Bueno, si sabía que había unha comisión, antes tuvo que chamar aos medios de comunicación para que estuveran ali ás 10 da mañán. Por lo tanto, o que está mentindo directamente, está creando unha suerte de ficción. O que me dá pena é que un partido que estuvo tantos anos no goberno non teña nin capacidade para facer oposición e que realmente a súa única baza sea mentir, enganar aos cidadáns. E penso que incluso xente que estaba con eles ahora mismo lle está dando a espalda porque non se pode tolerar xa non só a mentira como arma política, sino incluso eso, traballar e insultar aos propios traballadores do Concello de Ribeira, porque estemos nós ou estén outros, eles van a seguir estando, son funcionarios, están habilitados, e hai que ter un respeto. Facemos un repaso polas parroquias? Sí, de acordo. Pois adiante, mantemento, edificios, instalacións, saneamento. Vamos ahora mismo a sacar, como decía, este xoves o pós. Estamos traballando, vou intentar relatar de memoria porque se levan varias obras, veñen para Sí, Eliño... non tanto relación, porque, vamos, non se trata de ter un... Sí, pero bueno, tamén para que os veciños teñan un pouco de coñecemento tamén do que se vai a propoñer, porque algún me preguntou como era. Entonces, bueno, eso interesa, claro. Claro, cada un quere saber o que se vai facer na súa parroquia, precisamente. Entonces, bueno, en Aguiño se vai a mellorar o parque infantil, que nos parece que os nenos de Aguiño teñen que ter esa posibilidade de salir e xogar nun parque acondicionado perfectamente para eles. Entendemos despois se vai a seguir en Artes, en Oleiros, en Palmeira, aumentando suministros pluviais, se van a mellorar o saneamento, se non recordo mal, se van a asfaltar distintas estradas, vaise cambiar en Carreira unha grada do campo de fútbol que foi unha petición porque fixemos unha consulta entre os veciños previa a sacar adiante a proposta do POS. Unha das, por non decir a máis demandada entre todos os veciños de Carreira, era a mellora e sustitución desta grada dentro do campo de fútbol de Carreira. Mais tamén a señora San Pedro, que se queixaba, era unha das que ela propoñía dentro de as 20 e tantas obras que nos fixo chegar. O Concello, a corporación en completo, entendemos que é unha obra que fai falta, entonces vaise levar a cabo esta obra dentro de Carreira. O que fai falta dentro das parroquias como a tal, o que fai falta é que todos os veciños teñen saneamento e suministro de agua potable. O sea, parece mentira que no ano 2025 este dicindo isto, pero sucede máis do que debería, entonces un dos obxectivos é chegar a ese punto. Política social? Ben, eu entendo que Ribeira
temos unha sociedade na que a política social se está desenvolvendo correctamente, a xente está ben atendida, se hai algún problema en algún momento puntual que ven derivado, bueno, un problema, unha lacra que temos nesta zona, que se intenta pouco a pouco levar a menos, pero o Concello de Ribeira non é un sitio no que non se viva mal, sino que xusto o contrario, se vive moi ben en Ribeira. Turismo, promoción, bueno, non só festas, sino, bueno, todo o que é a política turística. Sí, como concejal de turismo, que tamén son o encargado do ramo, estuvemos ahora mismo en Fitur poñendo en valor o noso concello, tanto de forma individual como da mancomunidade. Sabemos que Galicia ahora mismo é un destino que está de moda, especialmente as Rías Baixas, e a xente está coñecendo a parte norte da Ría de Arousa, o cal é perfecto. Despois de o COVID, parece que moita xente descubriu Galicia e di que lles gusta, non fai o calor que fai outras zonas, somos boa xente, se come moi ben, temos boas festas, entonces están vindo, cada vez veñen máis, estamos de moda, entonces estamos promocionando, estamos intentando buscar un turismo que sea acorde ás expectativas de Ribeira. Non vale un turismo masificado, non queremos un turismo de xente que ven a gastar pouco, senón xusto o contrario, que ven a axudar a economía local, que ven a potenciar Ribeira, e despois, cando volven, nos venden nos seus destinos de orixen, dicindo que somos un sitio por coñecer. Esa é a idea. Ademais, tamén buscamos dentro do Departamento de Turismo que sean os propios veciños de Ribeira, pois temos unha idea que as accións que se fan desde turismo tamén están enfocadas aos propios veciños de Ribeira, porque despois, cando veñen os turistas, amigos, familiares ou demais de fora, son os primeiros que poden vender Ribeira desa forma, é a mellor forma que temos, porque cando alguén che enseña a túa casa é como mellor a podes conocer. Diputación e Xunta, cales son os investimentos, os proxectos e a política de entendemento entre as diferentes administracións? A Xunta parece que é unha cuestión de signo político, como non están eles directamente, dan a espalda a cidadanía de Ribeira, non lles importa xa a Ribeira. Antes era un desembarco constante, porque, bueno, había que reforzar a cidade dentro da provincia da Coruña, que tiñan con máis potencia e máis histórica, por dicirlo de alguma maneira. Ahora que a perderon, a política é xusta contraria, darlle a espalda e non teñen ningún interés. A Diputación é un ente que está optando por algo máis equitativo, está tratando Ribeira como o resto dos municipios da provincia. Estamos recibindo por parte do POS unha serie de cantidades que nos permiten respirar, nos permiten facer as cousas, porque se dependéramos realmente da Xunta de Galicia non poderíamos traballar. Os veciños de Ribeira serían os que pagarían as consecuencias, evidentemente. Bueno, señor Suárez Puerta, foise o noso tempo, pero ten a última intervención para decir o que vostede queira, remarcar algo do que dixo ou de algo que non lle preguntín. Non, simplemente eso. Espero que tanto a Xunta de Galicia como o Partido Popular, que son ahora mismo oposición en Ribeira, dende a Xunta, como incluso dende o Estado, que deixen de lado esa forma de facer política que están levando a cabo, que empecen a ser un pouco máis dialogantes e máis democráticos e permitan que todos os veciños tanto de Ribeira como do resto da nosa contorna podan vivir adecuadamente, que se les permita e se fagan os investimentos necesarios, que se invista, que realmente a petición máxima que vamos a facer é que se invirta nese polígono dentro de Ribeira. Señor Suárez Puerta, un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión, moitísimas gracias e moi boa noite. Moitas gracias, as veces que fan falta. Nos vamos, isto foi todo o que nos deu de sí, co portavoz do Partido Socialista no Concello de Ribeira, co diputado no Parlamento de Galicia, con Raúl Santamaría, e co presidente da Ruta dos Viños Rías Baixas, Pepe Simón. A semana que ven, máis e mellor se é posible. Moitísimas gracias por estar aí, moi boa noite, saúdos.